A manta partida. En Camposancos, A Guarda, Pontevedra, como noutros moitos lugares do país, tiñan o costume antigamente de abandonar os vellos no monte cando xa non valían para traballar. E deixábanos alí tirados sobre unha laxe ata que morresen de mal ou de frío ou comestos polos lobos. E fora sempre así ata unha vez en que a un fillo que levaba o seu pai ás costas para abandonalo naquela laxe, lle dixo o vello: "Pousa, meu fillo, pousa, que aquí pousei eu tamén a meu pai". Entón, o fillo decatouse de que o pai ía pasar frío e púxolle ao lado unha manta que levaba, mais o pai volveulle falar: "Corta a metade da manta e lévaa canda ti, que cando teu fillo che traia para aquí, hache facer boa falta". Agora sí que entendeu o fillo o que lle dicía o seu pai e contestoulle: "Monte nas miñas costas, que volvemos para casa". E desde entón xa non se repetiu endexamais aquel bárbaro costume. Esta é unha lenda galega que escribiu e lle deu forma Antonio Reigosa. De aquí saíu este o meu poema sobre a propia lenda. Un costume cruel. Xa non teño forzas para traballar, sei o meu destino, lonxe do fogar. Abandonaban os vellos nunha chea de lugares e deixábanos no monte, ai meu Deus, que barbaridade. Aló enriba dunha laxe, esgotados polos anos, vítimas do xeo mouro, apagábanse humillados. Moitos morrían dun mal, algúns morrían de frío, outros de vai ti saber, ou polos lobos comidos. Alguén levou o seu pai a aquel lugar tan maldito. Cando chegaron alá, díxolle o vello ao seu fillo: "Podes deixarme aquí mesmo, que eu fixen isto tamén". O mozo mirou a lúa, sentiu latexos na sen. Caeron pedras na noite xélidas coma coitelos. Vai o vello pasar frío, pensaba o mozo en silencio. Púxolle ao lado unha manta que el levaba. O mozo estaba confuso, miraba o ceo e calaba. O pai volveulle falar: "Corta a metade da manta, pois cando che toque a ti, vaiche facer boa falta". Latexoulle o corazón porque entendeu as palabras. Montou nas costas o pai e volveron para casa. Din que daquela acabaron con ese brutal costume e din que a lúa no ceo baila feliz coas nubes. Xa non teño forzas para traballar, sinto uns aloumiños arredor do lar. Do libro Lendo lendas, digo versos.